Moi bons días, última das entrevistas electorais aquí na Corporación de Radio e Televisión de Galicia antes das eleccións do vindeiro domingo, as eleccións ao Parlamento Europeo. A orde, os tempos e a temática destes espazos están fixados no plan de cobertura da CRTVG avalado pola Xunta Electoral. Hoxe temos connosco a Nicolás González Casares, candidato do PSOE nas eleccións deste domingo. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Que propostas ten o Partido Socialista en política industrial? Bueno, pois en política industrial nós temos moi claro que hai que avanzar en dos percorridos que van paralelos. O primeiro deles é a transición ecolóxica, onde Galicia ten grandes oportunidades e aí nós creemos que a descarbonización e as novas tecnoloxías limpas poden ser de gran futuro para o noso país. Europa ten que avanzar nun pacto verde que tamén é reindustrialización e tamén facernos máis autónomos na nosa industria despois dos problemas que vimos durante a COVID, e eu creo que ese é o camiño polo que temos que perseverar, unha reindustrialización basada en, digamos, actividades sostibles que se sean compatibles co noso medio ambiente e coa loita contra o cambio climático. E por outro lado, na transición digital. Eu creo que estamos facendo un bo traballo tamén en España, en Galicia temos unha ampla conectividade gracias aos fondos europeos que permitiron chegar ao internet de alta velocidade pois a moitos recunchos do noso país, e aproveitando esa palanca eu creo que estamos ben situados para avanzar en algo que íbamos algo retrasados, que é esta transición digital. Por lo tanto, en termos industriais esas son dúas vías, pero aquí non podemos esquecernos en Galicia da nosa industria agroalimentaria e da cadea mar industria, que creo que tamén teñen oportunidades para avanzar, pero aí temos que ser máis sólidos, máis perseverantes, no ámbito da pesca tamén ser máis defensores desa industria que temos galega, non só a parte, digamos, de extracción, de pesca por si mesma, senón todo o que está ligado á cadea do mar, como pode ser a industria conserveiro de transformación do mar, onde teremos que seguir sendo líderes e loitando para que as políticas europeas se adapten á realidade galega. Como se debe facer a transición cara a enerxías verdes nas que estamos inmersos? Bueno, eu fun unha das persoas que máis traballou nese ámbito, fun oponente da reforma do mercado eléctrico e ademais traballei na reforma da Directiva de Renovables. Eu creo que fixemos unha reforma da Directiva de Renovables inspirada en Galicia e esa debe ser a liña pola que seguir. Promover as enerxías limpas, promover as tecnoloxías limpas que van máis alá do que son as enerxías renovables, fará que Galicia teña máis oportunidades. E isto debese facer dun xeito planificado, onde os cidadáns teñan voz nesa planificación, pero tamén onde o territorio se perciban os beneficios desa descarbonización. Con máis oportunidades para a industria que está no territorio, con máis oportunidades e mellores servizos para os cidadáns que viven no territorio onde se desplegan as renovables, en definitiva, cun diálogo no despregue de renovables co territorio. E iso que fixemos nós na Directiva de Renovables. Ahora hai que seguir transformando e avanzando. E, por certo, isto vai nos poder reformar o que ten sido en Galicia un desastre de planificación da Xunta de Galicia. É dicir, nós estamos perdendo comba en renovables e somos os socialistas os que estamos liderando este debate en Galicia e tamén no Parlamento Europeo para que perseveremos nesa transición enerxética que, eu xa digo, está chea de oportunidades para o noso país. Como deben ser as políticas comunitarias dirixidas á agricultura e á gandeiría? Ben, como dicen, nós temos que avanzar nese Pacto Verde Europeo, pero sabendo que hai sectores que precisan do apoio. E eu creo que o sector agrícola é un deles, non? Sobre todo o noso sector gandeiro. Estamos exixindo moito e necesitan contrapartidas para avanzar. Eu creo que a política agraria común é unha desas palancas. A nova PAC ten en conta estes criterios de, por exemplo, menor base territorial, favorecer as explotacións con menos base territorial, como é o caso de Galicia, e por aí, por esa senda, temos que camiñar. Pero digo unha cousa, algunhas das outras forzas que parece non estar convencidas de que hai que avanzar neste Pacto Verde Europeo. Galicia ten que apostar por produtos sostibles, de calidade, como xa temos, somos líderes niso, temos unha imaxe, e esa imaxe vai se ver potenciada se ademais somos sostibles. Por lo tanto, non avanzar no Pacto Verde Europeo pode ser un erro do século en Europa, é dicir, eu creo que sería un erro garrafal para toda Europa non avanzar por aí, pero que nós temos esa gran oportunidade, porque Galicia en sí mesma ten grandes potencialidades de sostibilidade, de producción agrogandeira
neste ámbito pois moi sostible. E eu quero dicir que os gandeiros galegos e as gandeiras fixeron un gran traballo nas últimas décadas desde que chegou a PAC. Esa PAC que ten axudado a complementar a renda e a transformar as nosas explotacións. Agora tamén temos que axudalos a que ese territorio que eles coidan sexa cada vez máis e máis cultivable, porque Galicia necesita cultivar máis terra. E iso é un dos grandes debes que temos na nosa política agraria. Como combinar a protección do medio mariño, da biodiversidade mariña, coa protección tamén da función social da pesca? Bueno, aquí teño que dicir que a política pesqueira común é certo que nos últimos anos pois non tivo en conta esa dimensión social e económica das nosas comunidades pesqueiras, da nosa xente do mar, e eu creo que aquí temos que facer moita forza desde Galicia. Eu xa fixen, digamos, unha proposta aos outros grupos políticos, aínda sin resposta por parte do BNG e do PP, de poñernos de acordo e nada máis chegar a Bruselas reclamar que haxe un comisario específico de pesca, porque desto estamos falando, de que se fale da pesca en Europa, de que se fale delo en Bruselas, e iso faise mellor si temos un comisario específico de pesca. Aí teremos máis foco no que é a parte económica e social, e nos ímolo reclamar, porque creemos ademais que esa compatibilización de sostibilidade e a parte económica e social teñen que ir da man, pero non esquezamos ademais unha cuestión fundamental, e é que a nosa xente do mar son vítimas do cambio climático, son vítimas do cambio que se está producindo na natureza. Por lo tanto, tamén debemos reclamar que eles son unha parte afectada e, por lo tanto, precisan de axuda para transitar, precisan de axuda, por exemplo, para renovar a flota, porque a Comisión Europea pois non quere apoiar esa renovación da flota para facela máis sostible ou máis habitable, que é un dos problemas que temos para que a xente se enganche novamente a traballar no mar. Está habendo moitos problemas de relevo xeracional e eu creo que desde a promoción da FP Dual, tamén con fondos europeos, a utilización do Fondo de Recursos Marítimos Pesqueiros, cun reforzo da parte da acuicultura, porque hai que dicilo, as nosas rías non están producindo. A Xunta de Galicia parece que non quere saber nada do que realmente está acontecendo nas rías e no pon solucións. E nos creemos que o medio ambiente ten moito que ver e hai que rexenerar e restaurar esas rías galegas para que sexan máis productivas, tendo en conta a xente que traballa nese sector. Que propón o Partido Socialista para mellorar na soberanía económica de Europa, para non depender doutros continentes, de China, por exemplo, para abastecernos de produtos esenciais? Bueno, nós o que propoñemos o primeiro é máis Europa, máis integración europea, camiñar pola senda dunha Europa aberta que defende a democracia, unha Europa que en definitiva avance e resenera e non unha Europa que retrocede e desenera como a que nos quere levar as forzas reaccionarias. Eso é máis Europa e eso vai nos facer máis fortes. Si empezamos a vernos cara a nosas propias fronteiras, a, digamos, retornar a esa idea de non construir Europa, como tamén se propoñe desde Galicia, eu creo que eso sería o peor para ganar voz no mundo. Europa debe ter unha voz no mundo, debe ter unha voz potente que fale de tú a cada un dos bloques, como é China ou os Estados Unidos, que faga fronte ás ameazas comuns que temos, tamén aumentando as nosas capacidades, digamos, non só de defensa, sino de persuasión dos outros bloques, pero non debemos esquecer que o poder máis importante de Europa son eses 450 millóns de persoas que viven nun espazo común, con reglas comuns e que nos permiten tamén ter pois un mercado único, que é unha das grandes fortalezas, e tamén unhas reglas únicas que crean estándares de sostibilidade éticos ou económicos tamén para todo o planeta. Por lo tanto, máis Europa é a resposta para avanzar, máis Europa é a resposta para loitar tamén contra as forzas reaccionarias que queren todo o contrario. A nosa Europa, os galegos e as galegas, trouxonos prosperidade. E ora hai forzas que queren retroceder, pois nós non estamos de acordo. Como se debe facer unha posible ampliación, unha entrada de novos estados na Unión Europea? Bueno, primeiro é que hai que ser solidarios. Europa é un proxecto de democracia, paz e solidariedade. E se alguén quere vir a Europa, quere facerse
parte do Club Europeo, temos que ter os brazos abertos, porque eso quere dicir que o noso modo de vida é recoñecido alén das fronteiras da propia Europa. Pero para iso hai que ter uns requisitos. Cumplir co Estado de Dereito, ser unha democracia, son elementos fundamentais e imprescindibles. Logo, creo que tamén hai que avanzar cara a algunhas reformas internas dentro da Unión Europea. Por exemplo, non podemos ir sempre polas reglas de unanimidade se en vez de, en lugar de 27 somos 31, 32 estados. Por tanto, os brazos de Europa deben estar sempre abertos para que sexa máis Europa, para que haxa máis países integrados na nosa Unión Europea. Ser solidarios é parte deste proxecto, un proxecto que naceu contra as guerras e que debe seguir sendo unha solución tamén para os conflictos, como estamos facendo apoiando a Ucrania, ou como ven de facer o goberno español, xa liderando unha voz europea que se vai abrindo o camiño, cada día se xuntan máis países o que fixo o goberno español, dunha loita pola dignidade, e sobre todo contra a masacre que está habendo en Gaza. Eu creo que aí podemos ter a cabeza ben alta, españois, españolas, galegos e galegas, de que estamos actuando con dignidade cara ao xuízo da historia. Corremos risco de perder fondos europeos coa entrada de novos países ou non? Pois mire, isto creo que non podemos tamén pensar que Europa é un caixeiro onde si nos dá cartos queremos estar, si temos que poñer un pouco non queremos estar, porque normalmente quen pon é porque é máis rico e porque obtén outros beneficios, e senón, pois os alemáns hai tempo que non queren estar na UE, desde logo sí que queren perseverar na súa permanencia na Europea porque son centrais. Por tanto, hai que saber camiñar e negociar. Certo, pódense perder fondos se entran máis países. Si son países que teñen menos renta, posiblemente. Pero eso virá complementado con novas oportunidades. Desde logo que vai a ser así. É dicir, eu non quero pensar, non quero ser tan egoísta e tan insolidario de non querer unha Europa máis ampla porque poden baixar un 0,5% os fondos que recibe o meu país. Polo de agora, Europa mostrou a súa solidaridade cando hai problemas. Vímolo agora, pois, coa pandemia do COVID, onde imos ter moitos máis fondos do que aportamos gracias ao Fondo de Recuperación que está chegando á nosa economía e está reindustrializando o noso país, tamén Galicia, onde cada semana temos moi boas novas para unha industria máis sostible e avanzada. Por lo tanto, ese é o camiño. Que balance fai o Partido Socialista da aplicación do emprego dos fondos Next Generation en España e en Galicia? Pois mire, onte o FMI dicía que a economía española non iba a medrar só un 2,1, sino que vai ao 2,4, que estamos rompendo pois todas os marxes establecidos e que ademais somos a locomotora dos grandes países europeos neste momento, creando máis emprego que ningún outro país da UE e batindo récords de emprego no noso país. Por lo tanto, eu creo que algo terán que ver esas palancas que nos permiten os fondos de recuperación. É certo que ao principio costa desplegalos, parece que iban máis as administracións, pero agora están chegando claramente as empresas e as industrias que os están aproveitando e que están xerando pois un cambio de paradigma económico, onde o noso sector productivo está empezando a cambiar, sobre todo avanzando cara a esa reindustrialización, aproveitando pois o que nos permite ese Pacto Verde Europeo ou esa avance nunha maior digitalización. Creo que é perceptible. Eu onte estaba nunha empresa punteira de Galicia como é Delta Vigo, digamos centrada no sector da aeronáutica, e ese exemplo de utilización en fondos non precisan as subvencións, pero para cousas novas, non para facer o mesmo que veñían facendo, é dicir, saben utilizalo para avanzar. E esa Galicia que eu quero, unha Galicia industrial do coñecemento, e esa Galicia que imos defender en Europa, e para que queremos máis fondos para que perseveremos nese camiño. Como afrontar os retos de seguridade actuais con guerras como a de Ucraína ou Israel e Gaza tan preto de Europa? Ben, eu creo no que di Josep Borrell, outro socialista que fai Europa, como Teresa Rivera ou Nadia Calviño. Fíxese vostede que casi todos os referentes españois que temos na Unión Europea son socialistas, o mesmo Pedro Sánchez é un líder, non? E desde ese liderazgo que ten José Borrell ali como alto representante, dixo varias veces que Europa ten que se falar coa linguaxe do poder de tú a tú os outros bloques. E
ese é a forma que entendemos nosos socialistas de, primeiro, tratar de gañar posicións dentro da Unión Europea, convencer os restos de Estados membros de que a nosa autonomía estratégica, aberta e solidaria é a forma que temos os europeos de gañar influencia no mundo. Eu creo que somos moi bons facendo normas, esas normas e esos estándares éticos e a nosa idea de democracia tense expandido como unha solución tamén noutros países alrededor do mundo. Eu, por exemplo, as normas de protección de datos ou facendo a primeira lei de inteligencia artificial do mundo, eu creo que eso fai confiar en Europa, no liderazgo de Europa, un poder que ás veces é brando, é dicir, exercer ese poder brando da diplomacia, pero avanzando cara a un mundo que é moi polarizado e onde temos que ter unha voz moi clara, pero sin ser insenos. Non podemos ser insenos. Nós temos unhas amenazas ás portas de Europa, como é Putin, outros problemas que teñen que ver pois coa regulación da migración. Queremos unha Europa aberta e que acolla e que non faga como o Partido Popular pretende agora, pecharlle a porta aos inmigrantes, vinculalos como está facendo o señor Feijóo dun xeito que se mimetiza coa ultradereita pois coa delincuencia. Nos parecenos vergoñento que galegos fagan esas analoxías cos migrantes, porque nós fomos un país migrante e sabemos o que se sufre migrando. Pero bueno, esas son as liñas xerais, pero xa digo, Europa ten que falar cunha voz propia e avanzar cara a unha Europa máis unida, máis consolidada, sen retrocesos, e unha Europa que crea no proxecto europeo como creemos desde a socialdemocracia. Que papel debe ter Europa no reto demográfico? Ben, a pregunta, disculpe, a pregunta é moi complexa, porque estamos poñendo fondos, non? Sobre todo os fondos FEDER, os requisitos de que a demografía debe estar tamén implícita a hora de acceder aos fondos, é un avance, pero non chega. Hai moitas zonas despobladas. Eu creo que dotar de servizos é algo fundamental. Antes falábamos da banda ancha, non? A banda ancha chegou nestes últimos meses casi cada recuncho, a cada parroquia de Galicia, gracias ao plan único que permitiu con os fondos europeos pois fixar ese novo elemento de servicio que é internet de alta velocidade no rural, non? Bueno, pois eso é mellorar os servicios para que a xente permaneza. Pero claro, non todo o pode facer Europa. Nós temos que facer o noso. E se mentras poñemos internet de banda ancha no rural e se quitan pediatras, e se quitan médicos dos centros de saúde do rural, ou se pechan oficinas bancarias porque se concentra o sector, e con que un pechase todo, pois eso non son as políticas que queremos. Por lo tanto, tamén hai políticas aquí en Galicia que nos están facendo ben, e creo que a Xunta de Galicia ten que ser responsable e non deixar que todo fagan outros, porque eu non vexo políticas galegas, sobre todo cando se pechan pois centros de saúde ou escolas. Compre adiantarnos en Europa o avance, por exemplo, das tecnoloxías ou da inteligencia artificial? Bueno, pois xa o fixemos, non? Eu falaba desa primeira regulación no mundo sobre inteligencia artificial, porque son retos e hai perigos que nos trae esas novas tecnoloxías que moitas veces son descoñecidos. Eu creo que fixemos un gran exercicio, pero Europa tamén necesita algo que non temos, e é mellor industria digital. E eu quero decir que Galicia ten un potencial altísimo. Temos a cidade das TIC, que é pois un dos elementos tractores da nosa economía a día de hoxe. Temos a posibilidade dunha axencia que se vai poñer na Coruña de inteligencia artificial tamén con fondos europeos. E temos unha industria en moitas zonas do país, sobre todo nos polos de Vigo e Coruña, unhas industrias que están creando contidos que son capaces de sair ao mundo digital desde Galicia, e creo que estamos creando coñecemento, pero temos que reter ese coñecemento. Por tanto, Europa está fixando estándares, pero faltan os campeóns mundiais no ámbito digital, por eso temos tamén que concentrar este sector. Por eso non podemos ver o mundo digital tamén solo desde Galicia ou con barreiras que nos separen uns países de outros ou unhas rexións de outras. O mundo digital é global e eu creo que aí Europa é unha oportunidade para Galicia que non se pode desaproveitar. Quedanos apenas 40 segundos. Queríalle preguntar tamén se se debe avanzar en políticas de defensa común.
Bueno, creo que xa expliquei tamén que sí, que ten que haber unha defensa común, sobre todo para aproveitarse inercias e desbotar ineficiencias. É dicir, non podemos comprar todos en diferentes puntos o mesmo e logo non poñelo en común, non? Pero déxeme dicir unha cousiña moi importante. Europa xógase moito este domingo. Galicia e España tamén. Avanzar por un camiño de máis Europa, de dereitos, libertades, ou polo camiño do fango, do lodo, do retroceso, das forzas reaccionarias que queren menos Europa, que queren menos democracia e que queren que retrocedamos en libertades, cunha dereita que se mimetiza tamén en España coa ultradereita e a que non lle podemos permitir que avance. E os socialistas, o ano pasado, fomos capaces de parar a esas forzas en España e imos facelo este domingo en Europa. Vaya que ninguén rematando, teña dúbidas. Nos imos parar as forzas reaccionarias tamén desde España en Europa. Por iso, máis Europa e máis voto socialista vai ser a resposta. Nicolás González Casares, candidato do PSOE nas eleccións deste domingo, moitas gracias. Moitas gracias. E moitas gracias tamén á audiencia dos medios públicos de Galicia. Moi bo día. Moitas gracias.